Barbanza Arousa avanza no plan de sustentabilidade turística en destino. A Mancomunidade conta con 1,5 millóns de euros de fondos Next Generation para impulsar proxectos como a rehabilitación do barrio pobrense dos cataláns. Un dos eixos máis destacados da Mancomunidade de Barbanza Arousa é o seu traballo por promover un turismo de calidade e sostible ao longo de todo o ano. Para poder conseguir estes obxectivos, impulsouse o Plan de Sustentabilidade Turística en Destino, que está formado por diferentes proxectos a realizar nos 4 concellos que forman. A xerente de Barbanza Arousa, Fátima Cachafeiro, afirmou que esta iniciativa, que conta con fondos Next Generation, está a avanzar. Imos empezar a sacar diferentes licitacións xa para facer o Museo da Conserva, o Museo da Conserva que será en Boiro, o Museo da Salgadura que será en Ribeira, a potenciación do barrio dos cataláns, na Pobra do Caramiñal e en Rianxo a posta en valor do Museo do Mar e a creación de espacios enogastronómicos. Todo isto se vai a licitar xa posiblemente antes do verán para que comecen as obras nos meses de despois do verán, para poder seguir avanzando neste proxecto. Sobre todo o que intentamos é sumar máis visitantes en tempada baixa e sumar tamén a pegada económica, que os nosos establecementos teñan máis rentabilidade turística, sobre todo en tempada baixa, na tempada que non é tradicional turística. Ao contar con fondos europeos, este plan de sustentabilidade turística ten que estar executado o 30 de maio do 2026. Todo absolutamente finalizado. Pode estar algunhas cousas antes, pero como data límite, o 30 de maio do 26 estará todo listo xa. Este plan está formado por diferentes iniciativas. Contempla o impulso da enogastronomía mediante a posta en valor das artes de pesca e da cultura da salazón e a conserva. Entre as intervencións previstas está a rehabilitación de edificios como o barrio dos cataláns na Pobra, a construción do Museo da Conserva en Boiro ou do Museo da Salgadura en Ribeira.